Eu que vos quero decir é que a Asamblea Nacional do Bloque Nacionalista Galego celebrará o día 8 a 29 de xaneiro do ano 2012. A aprobación desta nova data fixose por, eu creo que por abrumadora maioría, con perto do 90% dos integrantes do Consello Nacional. O que nos ocupou, desde logo, e dedicamos máis tempo foi, desde logo, pois, o análisis da situación política en este momento e en concreto a proposta de reforma express da Constitución española que están propoñendo Partido Socialista e Partido Popular, ¿no? Como sabedes, para nós é unha proposta francamente inaceptável, inaceptável na fondo e na forma, e dende logo que abre un gravísimo, unha gravísima situación desde o punto de vista da propia formalidade democrática, ¿no? En ese sentido, o Consello Nacional do Bloque Nacionalista Galego, por absoluta unanimidade, aprobou unha proposta de resolución que eu creo que os compañeros de prensa vos farán chegar a todos e todas, pero que, por resumir, e na parte dispositiva, o que di é que o Bloque Nacionalista Galego amosa o máis firme rexeitamento á proposta de reforma express da Constitución española, tanto por cuestións de fondo como de forma. De fondo, porque estamos ante unha reforma sectaria e partidista que pretende sacralizar como única política económica aquela que interesa o capital financiero transnacional. E de forma, porque estamos ante unha reforma express que sen ningún debate político se pretende consumar quase como se fose un asunto de trámite. En segundo lugar, expresar a vontade do Bloque Nacionalista Galego de promover un amplo debate social sobre os demoledores efectos que tería sobre a economía e a sociedade de Galiza a constitucionalización da política económica liberal claramente contraria aos intereses da inmensa maioría das galegas e dos galegos e ao dereito da nosa nación a dispor libremente do seu futuro. E en terceiro lugar, defender que os povos do Estado español, a comezar polo galego, se poidan pronunciar en referendo a respecto desta proposta de reforma. En consonancia con esta decisión do Consello Nacional, o Bloque Nacionalista Galego, e de xeito aberto a todo o mundo, convoca concentracións nas sete cidades galegas e tamén en algunhas comarcas donde o Bloque poida, desde logo, desenvolver ou levar adiante estas movilizacións, pero en calquer caso nas sete cidades galegas para o vindeiro martes, día 30, ás 8:30 da tarde, para expresar o noso profundo rexeitamento a esta política, a esta reforma da Constitución, que a cual nos non concordamos en absoluto.